Bueno, Cesario, un placer ter ao rei do pulpo con nós hoxe en Aquí e Ahora. Moi vos. Benvido. Aquí estamos. Bueno, imos comezar con unha das preguntas máis complexas. Quen é Cesario Eijo Canoura? Eu hai veces que non sei nin o mismo. No, de verdade, porque eu que sei, a veces me sorprendo a mí mismo. Bueno, eso tamén é bo. Entonces, tamén a veces dudo de mí mismo, poucas veces, non? Pero a veces sí, non? Pola situación ou polo que seña. Pero bueno, que me considero unha persona normal, con moitas ganas de facer moitas cousas. Nunca me canso de facer cousas, empezo con unha, acabo, empezo con outra, a veces xúntame dúas cousas á vez. Eu sempre caracterizareime por facer as cousas e despois pensalas. Ah, bueno. Pero sempre fixen igual, e sigo facendo o mismo, non sei por qué, porque debe ser a miña condición, pero sempre fixen igual. Sempre fixen as cousas e despois penseinas. Lógicamente, algunhas salínome moi ben, outras moi ben e outras moi mal. Bueno, sempre... Entonces, bueno, aí tamén é a carreira da vida, aprendes, non? Porque o do tema de estudiar é bastante mal estudiado. Cal foi o teu primer traballo? O meu primeiro traballo foi de camarero con meu pai cando tiña 7 anos, nunha festa que me acordo que era, non sei que santo é, pero bueno, era o primeiro fin de semana de setembro, que era en Xunqueira, cando ainda non había lonas, é dicir, o botiquín, que chamamos aquí botiquín, que é a cantina, que se chama nos outros lados, nós chamamos botiquín, na Mariña de Lucense, non me preguntes por qué, porque non o sei. Entonces, cando non había lonas, que era un lenzo blanco, a estrutura era de madeira, barra por tres lados, e, bueno, acordome perfectamente de dormir con meu pai ali no suelo, ao lado do río, é dicir, en setembro xa empezaba a facer un pouco de orballada e tal, pero acordome deso que o primeiro que fixen foi camarero de botiquín. Foi moi ben. E cal dirías que foi o punto de inflexión de pasar de estar dos botiquíns a querer comprar o teu propio? A ver, foi un punto de inflexión, é fácil, esa contestación é fácil, a necesidade. Bueno. Entón, a necesidade, sabes que agudiza o ingenio, non? Exacto. Entonces, necesidade eu tuve na toda, porque como non tiña nada. Entonces, necesidade tuve na toda. Claro, había que sacar... Claro, entonces, con 13 anos, foi cando se montou a Alcoa, meu pai e máis miña mãe tiñan o bar Pepe en Xove. Daquela, pois, dábanse moitos minús, porque era a construcción de aluminio español, non? E daquela foi cando eles deixaron o que foi o botiquín que o venderan nese ano, que foi, non sei en que ano foi, eu tiña 13, teño 57, imagínate. Pois está, moito. sí. Pois sí, acórdame. Entonces, despois de 2 anos que deixaron meus pais o bar Pepe, eu empecé a traballar justamente co que lle comprara o bar a meu pai, de fin de semana, de extra. Xa ganaba eu daquela, botade de conta aos anos, 5.000 pesetas. Buf, eso xa, pesetas eu xa non controlo. Son 30 euros, non? Ah, bueno. 5.000 pesetas, tampouco foi tanto que nos fomos, pero non sei os anos que tes tú, non? Pero foi no ano 2002, cando cambiamos da peseta po euro. Xa non nos pillou. No, eu tiña 4 anos. Claro, entonces aí a conversión de 166,386 xa non vos No, acordades. xa non. Bueno, entonces empecé de extra, eu ainda estaba na escuela, lógicamente deixei a escuela en sexto de GB porque xa tiña os anos, entonces ou aprobabas ou estives, non cheguei ao octavo porque, bueno, era moi mal estudiante, pois tuve que quitar o grado escolar en San Ciprián, no colegio de San Ciprián, porque obligoume meu abuelo a quitalo. Era que decir, se non tes o graduado non vales para nada. Bueno, entonces tuve que quitar o graduado e fono quitar a San Ciprián. Daí, meu abuelo jubilouse e con 16 anos empecé en Rei, en Establecimientos de Rei, en Xove, nunha ferretería. E despois, con 18 anos, xa fun para Mili, que fun primeiro do 87, que era o primeiro reemplazo do 87, o primeiro reemplazo que facía 12 meses, e cando volvín, cando acabei na Mili, pois fun traballar nunha marmorería, que era unha marmorería, e máis facían ferro para as obras. Aí botei 3 anos. Entonces, claro, como a mí xa me picaba o gusanillo,
é dicir, traballaba de extra no Chiringuito de Brao, despois de inverno, non sei, vosotros non vos acordades, pero Juan seguro que os acorda, había un local no polígono, antes de chegar ao polígono xove, que chamaban a Chalupa, que era un pub, despois convertirase nun pub, nunha parrillada, nun pub que era solamente funcionaba o fin de semana, que se chamaba o Jovis. Entón eu traballaba aí de extra, de inverno, porque de inverno non había festas, non? Entón de inverno eu seguía traballando na ferretería, é dicir, pola semana, o fin de semana traballaba, de verão traballaba no Chiringuito, e de inverno traballaba no pub, porque festas non había. E despois, claro, no ano 90 foi cando comprei un chiringuito, un paisano que se jubilou, que era dali da parroquia de Xuances, vivía ali en Tuimil, que se chamaba Gustavo. Entonces el viñera de Lugo, montaron un chiringuito que se chamaban Los Ángeles de Charlie. Moi bon nome. Xa, bueno, que xa tiña lonas de rayas, amarillas, blancas... Outro tema xa. Xa era un pouco máis moderno. Entón empecé con ese chiringuito, pero sin puestos, é dicir, non había puesto, é dicir, había moita máis competencia. Hoxe, por exemplo, empezar con un chiringuito de festas, con un botiquín, sería a cousa máis fácil do mundo, porque non hai can faga nada, non hai can traballe e non hai competencia. Claro. Entonces, claro, antes sí había competencia, estuvieras para a festa de Xove, éramos 8. Incluso había subastas en Burela, eu acordo subastar os puestos, a ver a quen máis daba. Hoxe non existe eso, porque... Se tes que ir pedindo tú. Non, hoxe comisión... acabaremos indo gratis. Claro. Porque, simplemente por dar o servicio. Entonces, bueno, no ano empecé sin puestos, entonces era moi complicado, sin puestos e sin cartos, claro. Claro, ese é o tema, ese é o tema. E sin financiación de ningún lado. Entón, eso foi moi complicado, non? No ano 92, pois, comprei outros, non sei se podemos dicir botiquís, que era de Lolita de Galdo. Entonces, bueno, xa levaba 2 anos co meu, a trancas e barrancas, sin camión, sin furgoneta, o camión de Xaume Verdeal, que era o meu jefe que tiña a marmolería, porque o fin de semana non lle facía falta o camión, bueno, a ver, eu caíalle ben, ou non sei, sí, apañabas un pouco. Eu apañaba, non? Claro. Entonces, bueno, despois dese tema comprei eses chiringuitos que foron era Lolita de Galdo, pois era unha que despois foi empleada mía con pulpería Mari de Viveiro, era a pulpería que tiña eu, non sei se os acordades dela. Entonces, bueno, xa facíamos Burela, facíamos Obispo Santo, facíamos Argadelos, facíamos xa festas, bueno, xa empecé a entrar no mercado máis elaborada, con un pouco outro tema, non? Xa empezábamos non a ganar, a igualar, non? E, bueno, despois no ano 2002, eses botiquís vendinos, cos puestos correspondientes, é unha cousa dicir, preguntarme tú, eso podes vender? Bueno, non ten escritura, pero, bueno, son acuerdos de palabra e tal. E foi cando comprei no ano 2002, que foi o cambio da empresa de Pueblo, cando eu comprei Pulpería Mario, de Viveiro. Entón, bueno, eso foi un poquinho o meu despegue, non? Ben. Foi o despegue porque, bueno, casi concentrei todas as fechas que conservei todas, que además conservei todo, como Vegadeo, a San Lucas, é dicir, Burela xa iba antes. Sí. Entonces, bueno, concentrei un pouquinho a clientela dos dous, entendes? Sí. E, bueno, foi o meu despegue. Depois, claro, acabei en Gijón, por petición casi do público. Bueno, ben, eso tamén é importante. Ca pulpería con tierras gallegas, non? E que aprendizaxes sacarías das verbenas? As verbenas para min son o... non sei como explicarcho, pero... É dicir, se tú me dices que podías volver agora ás feiras ou ás verbenas, eu volvería encantado. Sí. A muller mataríame, pero volveríame encantado, non? Porque é moi duro, hai que facer a maleta todos os fins de semana, tens que dormir É que é un movimento constante. entre sitios diferentes nunha semana, tens un montaje, porque tú cando chegas ao sitio non tens nada, tens unha esplanada, un desagüe, un grifo de agua e un enganche de luz, e tú tens que crear todo. Entonces, claro, é dicir, a pulpería que montaba eu eran 2 días de montaje, mínimo 8 personas. É moito, sí. Porque, claro, tú chegas ali e comes unha ración de pulpo, comes unha ración de xamón, bebes unha auga, bebes un chupito, bebes un café, é dicir, case un restaurante con pulpo.
Non é unha pulpería típica que tú chegas e vas a Taboada a comer o pulpo, tens que buscarlo ali, pagalo, collelo, leválo á mesa, e se che falta o pan tens que levantar e volverlo a coller, e pois hai un tipo de é dicir, eso non é o noso sistema, o noso sistema é outro, non? Coñecido perfectamente. E a túa muller iba contigo? Sí, e os cativos tamén, os chavales tamén, porque nosotros tínhamos unha caravana, Ah, que guai. con aire acondicionado, con baño, con cierto unha caravana, por qué? Porque nosotros queríamos que os cativos foran con nosotros para que superan o que é, e tamén que viviran eso, por qué? Porque tampouco, para que sepan que as cousas non aparecen por casualidade. Claro, claro. Pero sí, bueno, parte da culpa de todo isto, pois, tuvo a miña muller, porque foi sempre, ela levaba unha parte que era a parte da cociña, a parte da roupa, é dicir, vosotros sodes máis novas, pero a clientela, os nosos clientes, cando tú chegas a un local, pois a imagen vale máis que 1000 palabras. moi importante, Os zapatos, os pantalóns, as camisas planchadas, é dicir, porque se vos fijades en algún momento agora mismo en algún restaurante de moita categoría e ves o camarero casi che dan ganas de marchar. Bueno, porque iso tamén baixou moito, é dicir, vai todo en conjunto, é dicir, non hai profesional como había antes, é dicir, non hai xente, en dúas palabras non hai xente, punto. Podemos dicir que unhas cousas que sempre coidaches moito foi o coidado, a imaxe que reflectía sempre. E crees que foi clave para ti? Para diferenciarte? Estou totalmente seguro. Totalmente seguro porque tú se reúnes nun local, unha boa instalación, é dicir, unha boa limpieza, é un bon servicio, é casi, nos mundos de hoxe, casi imposible non triunfar. Pero, cuidado, o tema da limpieza e o tema da imagen é moi importante. É dicir, pois se o enseñas, porque agora as cousas cambiaron moito, é dicir, antes tú facías as cousas, facías ben, pero unhas xente entera, outras non se entera. É dicir, tú, hoxe que as redes sociales vai moito iso, non? É dicir, non é cuestión de facelo ben, é dicir, tens que contalo, tens que dicirlle á xente que o faz. Exacto. Entón, eso funciona, ou se funciona así, antes non funcionaba tanto, non? Entonces, é dicir, eu acordo moitas veces cando estamos nunha feira, por exemplo, no Montañedo, no San Lucas, que estabas acabando de traballar, mandabas ao pulpero de fregar a caldeira, viño o tipo, puñeche no centro do comedor a 1 da mañá, que cando xa estaba medio comedor xa se estaba acabando o día, entón viña un camarero, collía un rollo de papel, empezaba a limpar aquela caldeira de cobre, empezaba a dar voltas porque é que lle salía ya el, e deixaba a caldeira, bum, niquelada. E puñémola no medio do comedor, para que había todo xente. Dixo, isto é o que se fai depois de cando acabamos de traballar. A porta do xabón e tal. Iso non se fai en ningún lado. Xa. Ou casi en ningún lado, non? Sempre hai excepcións. Entón, claro, estamos dicindo a xente, dicir, tú mañá podes volver a comer aquí, que isto quedou así. Entón, encima, se o faz ben, e se o exteriorizas, e se tú dices, bueno, fago isto ben, pero fago así, que non é fácil, facelo e contalo. Claro. Bueno, antes falabas un pouco de que volverías ás verbenas, ás festas. Contanos algunha anécdota que teñas. Anécdotas hai moitas. É que saben, tens que ser ti. Desde o ano 90 hasta o 20, son 30 anos. Contanos algunha de así un pouco. Imagínate anécdotas. Bueno, había un... no Bispo Santo, é dicir, nosotros sempre tínhamos un vigilante de noite, non? Porque claro, como o montaje era tan grande, nosotros nos podemos poner o lujo de tú montas un botiquín dunha festa con mercancía, con unhas caneveras, acabas a noite, recolles a bebida alcohólica, cerras as neveras, normalmente non pasa nada, pero bueno, é dicir, nosotros non podemos ter 50 xamós, 500 kilos de pulpo, é dicir, nosotros casi somos un restaurante que ten moito gasto para mover todo eso. Nosotros sempre temos un señor vigilando de noite, que era o que nos facía as comidas cando, que pode dicir un nombre, que se chamaba Casimiro, que ainda está aí, que bueno, yo teño moito que agradecer porque era un tío que era un cociñeiro de la hostia, porque cando era o mar toda a vida e cociñaba moi ben. Entón, bueno, cando íbamos montar, o primeiro que facía era montar a cociña. Entón, montamos a estrutura, primeiro a cociña, nivel da cociña, plancha, tal, para que Casimiro nos fixera a comida. Para cando, sí, porque nos facía guisos de merluza, guisos de melgacho, guisos de rato. Claro, é dicir, é que un paisano que che sabe cociñar de pota, quen hai? Poucos, ahora poucos. Claro. Entonces, joder, non vamos comer sempre de bocadillo, sempre de secaño, non? É dicir, pois facíamos unha comida todos os días po personal, mas por nosotros non comíamos sempre pulpo, porque tamén te chega a cansar, non? A mí non me cansa, pero bueno. Entonces, Casimiro
el dormía de día e traballaba de noite. Entonces, porque traballaba de noite, pasaba a aspiradora a moqueta, pelaba as patacas, descongelaba o pulpo, puña a pota a ferver. Entón, claro, chegaban os pulpeiros por mañá e o único que tiñan que facer era coller o pulpo, xa o tiñan no capazo, limpio, listo, e metelo a cocer porque xa tiña a pota e fervida a auga. É dicir, era un traballo que non se vía, pero era moi importante. Fregaba esa plancha aos da cociña, é dicir, descongelaba o pulpo, cortaba os calamares, é dicir, facía un traballo de noite que non paraba, tipo non paraba, cuidado que era un traballo, e pois encima viña, ao mellor, ás 9 da noite, porque cando nosotros abríamos, ele íbase para a cama, e dormía todo o día, lógicamente, porque era o que quedaba de noite. E pois viña, ao mellor, axudaba a cortar o pan, axudaba a encher o viño ás jarras, é dicir, que era un tío, bueno, espectacular, non? Bueno, pois un día, no Obispo Santo, como era menos de comida, había pouco traballo, non tiña toda a noite con... Entonces, claro, o tipo, que facía? Sentaba Casimiro, para esta noite esperaba un saco de patacas, pero claro, o Obispo Santo pensaba un saco de patacas, pero para unha feira había que petar 4 ou 5. Entonces, claro, como tiña pouco traballo, o tipo sentouse. Entón, adormecía, e despertaba, e por outro día apareceron as patacas peladas solamente por unha cara. Todas por unha cara. Non se daba conta, claro, quedaba dormido. Claro, cando dormía paraba, e cando despertaba, botaba a pataca por outra e collía outra, entón pelounos todas por unha cara. Pobre, cando se daría conta o día seguinte. Detalles. Pero bueno, como a eses 30 anos, imagínate. Xa, moitísima, supoño. Acórdome unha vez en Naseiro, que temos un camarero que chaman Juan, anda por Jarrillos, leva comigo, pois, 30, desde que empecé, desde a época primeira, non? Igual 35 anos, non? Entonces, ese xa non é un empleado, ese xa é un empleado, é un compañeiro, vamos comer xuntos, vamos á casa do algo máis, non? Entonces, en Naseiro era moi jodido, e moi estresante. Entonces, o viernes de Naseiro, xa o primeiro día, ás 10 da noite desapareceu. O viernes de Naseiro é moi complicado. Moi complicado. Ás 10 da noite desapareceu. O día do pulpo, que é un dos días máis importantes. Entón, onde vai Jarrillos, chamámoslle Jarrillos de apodo, porque cando vai tomar algunha cobate sempre, como un jarrillo. Ah, bueno. Como un jarrillo. Xa lle quedou. Entón, quedoulle de Jarrillos. E Jarrillos estaba sentado ao lado do río, sentado, así, cas pernas cruzadas, estaba sentado. Entón, apareceu Jarrillos, pero Jarrillos... Estou meditando, estou me facendo a idea de que teño que pasar aquí ainda 5 días máis. Pero o tipo desapareceu, porque Naseiro era moi jodido, e para Jarrillos máis, non? Claro. Era moi jodido. Anécdotas desas podecho contar 50.000. Centos. Bueno, unha pregunta que se fai moita xente, como chega un mariñán a convertirse no rei do pulpo de Asturias? Por necesidade. Por moita necesidade, porque eu tiña a necesidade de... É dicir, eu facía as cousas e despois pensabas, entonces unha vez que estás dentro delas tens que salir. Claro. Entonces tens que buscar a vida, tens que buscar as feiras, tens que buscar unha choveche, outra perdes, outra ganas, outra empatas. Entonces empezamos facendo festas como Burela, como Sargadelos, como Obispo Santo, é dicir, Covas, Vicedo, é dicir, toda a mariña lucense, non? Entonces, o tema de convertir o botiquín en pulpería tamén foi un poquinho culpa do tema do alcohol. De cando a xente pois non podía poñer o globo, empezou a poñer o globo, a xente empezou a beber menos, entonces empezamos a poñer mitad barra, mitad mesas, é dicir, había festas que se prestaban como o San Antonio da Regueira, como a Rapa das Bestas, entonces fomos indo así. Entonces, claro, ahora mismo casi é máis un 90% pulpo e un 10% barra, porque tú vas a Vegadeo, tomas algo se te apetece, pero tú vas a Ao pulpo. Vamos comer o pulpo a Vegadeo, se iso vamos á feira. Pero o primordial é ir ao pulpo. O primordial é o pulpo, vamos exacto. comer o pulpo a San Lucas, e se iso vamos ver os cabalos. Sí. Se dá tempo, se non terías moito, se non, comicho o pulpo e viñache. Exacto. Entón foi necesidade pura e dura. E como acabas abrindo 3 restaurantes? Aí xa non foi tanto por necesidade. Bueno, tamén ten que haber outras cousas, non? O tema da pulpería de Gijón, de Tierras Gallegas, surgiu da Semana Negra. A Semana Negra eu teño un gran respeto porque me deu moitísimo, non? Entonces, eu cando empecé a ir á Semana Negra, empezamos, entonces non nos alquilaban pisos, porque nos trataban de gitanos. Yes. Porque claro, ir á Semana Negra é igual a gitano.
é dicir, das tómbolas, polos coches eléctricos, é dicir, que non todos son gitanos, entonces, non todos os gitanos son iguales, é dicir, non vamos a generalizar aquí, non? É dicir, hai gitanos traballadores, hai gitanos bons, e hai gallegos bons, e hai gallegos malos, e hai estudiantes bons, é dicir, hai de todo, como botica. Pero bueno, Semana Negra, piso, no. Entón, para alquilar 3 pisos, para levar 24 personas, meter 8 por piso, costábanos moito, non? Loli, a miña muller, ao mellor, iba 3 veces a Gijón antes de julio, a ver se podía conseguir por agencias, por particulares, hasta que nos conoceron. Oxe, non nos pasa iso, non? Ou non nos pasaba xa. Entonces, chamoulle moita atención porque a hostelería ambulante de Asturias e do resto de España non ten nada que ver ca Mariña. Nada que ver ca Mariña. É dicir, unha hostelería ambulante como hai na Mariña Lucense desde Ribadeo a Vicedo, non existe en unha parte de España. Non existe. Ese chiringuito cas lonas limpas, ese chiringuito ca barra nivelada, ese chiringuito cas mesas niveladas, que podes comer un pincho moro nun plato de loza, non un plato de cartón, que podes beber unha copa de viño nunha copa normal, non ten por que ser unha copa que coste X, non, unha copa normal de viño. É dicir, que podes tomar un café, que podes comer unha historia como a que temos nosotros na Mariña, non existe. É algo moi noso. Fora da Mariña Lucense, non existe. Entonces, claro, chegamos a Gijón, cando viron que tiñamos unha cafetera, que tiñamos un lavavajillas, que lavábamos os platos de pulpo cada vez que se usaban, porque tú vas comer o pulpo a calquera parte de Galicia, a un pulpeiro, cortache o pulpo, vas buscar outro, metecho no caldeiro do pulpo saco e sigue cortando no mesmo plato. Vale? E tú estuve juntando ali co pan. Para que teña sustancia. Exactamente. Entonces, claro, viron aquelo, entonces, claro, empezamos a generar cola, entón chegamos a ter colas de hora esa media, pero claro, non eran cola o sábado e o domingo, eran os 10 días da Semana Negra. Madre. Entonces empezamos a dar moito que falar, non? Entonces, a ver cando montas unha pulpería en Gijón, fija, a ver cando montas unha pulpería en Gijón, é que estamos esperando por ti unha vez ao ano. Entón, claro, a raíz da Semana Negra, collín a Feira de Muestras, a raíz da Semana Negra, a Feira de Muestras, collín San Juan, Santiago, que Santiago celebraba o Centro Gallego de Gijón, que ahora xa non existe, que era unha pena que ali no Arbellao, era unha festa impresionante, traballábase muchísimo, o sitio tamén era moi bon. Había moito gallego tamén ali, porque na calzada igual hai 80.000 habitantes, solamente no barrio aquel. Entonces, desde o segundo fin de semana de junio, que salía de Vegadeo, hasta o cuarto fin de semana de agosto, que viña para Naseiro, eu facía todo en Gijón. Claro. Entón, claro, vas collendo clientela, vas facendo callo, vas criando callo. Entón, bueno, donde monta a pulpería? Dicíame Lolita, eu acordome moito de Lolita porque pasamos moitos momentos xuntos, traballou moito nos comigo, en paz descanse. E dixo, ai, Cesariño, temos que ir para Gijón, temos que ir, que nos trata moi ben, temos que ir para Gijón, temos que ir. Entón, bueno, empezamos a buscar sitio no centro, non hai aparcamiento, ás aforas, o Rei do Alcohol. Entón, encontrei un molino porque eu cando montaba na feira, eu vía un molino en cheo, entón había o rastro todos os domingos, é igual que se fora San Lucas, todos os domingos, espectacular, o do rastro, espectacular. Entón estás debaixo do campo de fútbol, tes o partido, tes o aparcamiento, tes o grupo Covadonga, tes o parque, tes a ciudad ao lado, 300.000 habitantes, a feira de muestras, É que sí. Donde hai que montar a pulpería? Donde está a xente? Tú tens que atendela, que é unha réplica da feira. É dicir, o pulpo non pode esperar, é dicir, que veña a xente, porque se che vai pasar, porque tens que cocelo, reposalo e cortalo. Ten que esperar a xente polo pulpo. Se espera a xente polo pulpo, é moi difícil que falles. Moi difícil, moi difícil. Entón tens que montar unha pulpería onde haxa público, onde haxa un movimiento. En calquera cidade de España, o sistema de terras gallegas funcionaría. Levaches os botiquíns a Asturias, abriches o teu propio restaurante. Cal foi o cambio que máis notaches de estar en constante movimento, é dicir, de festa en festa, por así dicilo, a estar só en Gijón? A ver, o cambio é porque tú nas feiras cada fin de semana é unha historia diferente. Aunque o negocio é o mismo, pero por que? Porque non traballas ca mesma xente.
si Terras Gallegas estuvera o mellor noutro lado, pois notaríase moito máis o cambio, porque traballar sempre con a mesma xente. Entón, eu con a mesma xente é moi complicado traballar no mesmo sitio, porque eu son de estar movéndome continuamente, non? Aguantei moito tempo, sigo aí, lógicamente, pero porque nosotros temos, Terras Gallegas é moi parecido a unha feira. Tú a xente xa tes ali, non? Tela polo fútbol, polo aparcamiento, pola feira, sí. polo rastro, polos conciertos, sí. polo Circo do Sol, sí. Decir, ali está todo. Entonces, claro, é o máis parecido a unha feira. Entonces, claro, nosotros temos 60 avisadores para dar a xente cando non tes sitio, tú metes tes sitio, vas pasando a xente. Cando te quedas sin sitio, das un avisador. Sí. Un cuarto de hora, 20 minutos, media hora, hasta hora e media, non? É dicir, que tú daslle un avisador, hai veces que a xente fai unha cola para coller un avisador, para que eu lle diga que ten que esperar hora e media. Sí, eso é moi heavy, non? Entonces, claro, hoxe en día, despois de 11 anos, a xente sigue che preguntando para que é o avisador. Entón, se che pregunta para que é o avisador, é que a xente non é a mesma. No. É dicir, non hai que facer ningún estudio. Sí. É que funciona así, é dicir, a ver, lógicamente, temos un porcentaje de clientela fija, que ven o miércoles, que ven o viernes, que ven o sábado, café medio, cada un, lógicamente, sí. Pois hai o tipo, a clientela, hai outra clientela, temos varias clientelas, a clientela de sempre, hai a clientela do fútbol, que ven porque ven ao fútbol, xa é diferente clientela. Se aproveitan. Claro. Pero xa non é a mesma clientela. Xa, claro, o consumo mismo non é o mesmo consumo. É dicir, porque ven pensando no fútbol, non ven pensando se o pulpo está bom, se vai estar regular, se vai estar blando, claro, se vai estar duro, é igual que no asador. É dicir, pode explicar que a carne ten 60 días de maduración, que lle importa un pepino. Entonces, son conceptos diferentes. Entonces, claro, tú ali tes todo, é dicir, pues, tes o a clientela do turista. Entón, claro, tú sumas a clientela que tes de todo o ano e tú sumas a do Brao e iso fai, explota, porque o Brao é moi forte, encima que a feira de mostras ali é moi forte. Claro. E cambios, o que eu estive a dizer, antes movíaste, agora non te moves, pero casi faz o mismo porque non traballas ca mesma xente. Entón non noto tanto ese movimiento, é dicir, se teño que volver ás feiras, volvería encantado, pero bueno, agora xa non é o plan. Que cambios notaches das verbenas as que ibas fai un montón de anos as de agora? Como foi cambiando as cousas? Nas feiras houve poucos cambios, moi poucos cambios. É dicir, por qué? Porque a feira é de comida. Entonces, traballas con ganaderos, traballas con xente que vai á feira. É dicir, onde máis cambios notas, por exemplo, onde máis cambio vin foi, por exemplo, na romería en Aseiro, por dicirche, que é a máis conocida. Aí foi onde máis cambio vin, por qué? Porque aí xa traballas con juventud, entonces a juventud pegou un cambio brutal, é dicir, importalle tres cojones a calidad, ou beber un cubata con hielo ou sin hielo, é dicir, dalle igual, todo vale, non? Entonces, claro, é dicir, si esa festa, pois eu notei moito cambio desde que eu iba, desde que empecé a ir logo hasta que deixei de ir, notei moito cambio. Por exemplo, a San Lucas non te chegamos, no, a Vegadeu, no, as festas de feira, pero as que son romería, por exemplo, cando facíamos figueras, que facíamos o viernes do pulpo, que era moi bon, e por sábado domingo toda era barra. Xa. É que cambia dunha zona a outra, de 5 km, é dicir, non é igual facer Ribadeo que facer Foz, non é igual que facer Foz que facer Burela, non é igual facer Burela, é dicir, Foz, faz a festa de Foz, e faz o Bispo Santo, e son dous mundos diferentes. Xa. Tú faz a festa de San Juan de Covas e faz Naseiro, non ten nada que ver. Nada. É que, se me empezas a preguntar o que cambiou, é dicir, sí que cambiaron, unhas para ben, outras para mal. Claro, poderíamos decir tamén que cambiou máis a xente, por así dicirlo. A xente. As festas non cambiaron, siguen igual. Bueno, tamén somos coñecedores de que eres un apaixonado da gandería. Sí, é o meu hobby. Sí, contanos un pouquiño. A ver, conto, mira, tú, por exemplo, vosotros non o entendedes porque sodes máis novas, pero bueno, a mí estaba pasando que eu quero vivir o mismo que vivín cando fui un pequeno. Porque non o puiden vivir durante a miña trayectoria, porque o meu era facturar, porque me metí en 40.000 berenjenales, comprei unha casa, montei un negocio de piensos, comprei o chiringuito, entonces, claro, que necesitas? Pagar, entonces faz o que haxa que facer para pagar. Entonces a mí non me importa, é dicir, traballei de chofer, con Morán,
3 anos, entonces non me importa, é dicir, teño os carrés todos, non me importa, vou ás patacas a Xinzo, quer dicir, que a mí me importa, eu fago calquera cousa, con tal de facturar, eu fago calquera cousa, me dá igual. A xente agora non é así, agora a xente é moito máis limitada. A xente xe estudia unha carreira, e se non hai do seu, xa non traballa. E xe, pois, tens que ir de camarero 2 anos. Xa, é o que hai. Cando xe do teu, pois, xa tes a carreira, non? Pois xa traballarás do Pois que que guai, xa. sí, Non, agora non se leva iso. Entonces, eu penso que a xente agora está demasiado protegida. Volvendo ao tema que fora a pregunta que me fixeras do tema da pasión Sí. da ganadería. Sí. Entonces, bueno, agora, como poido facelo, ou intento facelo, pois eu con o meu abuelo, como me criei con o meu abuelo, entonces naquela época non había tractores, nin había televisión. E na miña casa eu acordo de poñer o baño, acordo a comprar a primeira televisión, íbamos a ver a casa do veciño. Entonces eu, como acordo todo eso, con 7 anos, 8 anos, foron uns momentos felices, lógicamente, porque eres ajeno a todo eso, cando tens 7 anos, tú enteras, non? Entón, nosotros xunguíamos as vacas todos os días para ir á erva, para ir ao maíz, para ir ao trigo, para ir a isto, para agradar, para poñer as patacas, para todo. Porque tú, igual que xe das a chave para encender o tractor, para facer calquera cousa na terra, pois a chave antes era o xugo, as correas e as molidas, para xunguir as vacas, engancha. Esa era a nosa chave. Entón, bueno, pois quedoume aquelo. Entonces, meu avó tamén foi criado nunha casa no que lle chaman un lugar. Entón, tamén contando as súas ballitas, foi á guerra, e entón íbamos a lindar as vacas os dous xuntos, porque antes, nesa época, era cando xa se empezaba de labrar, mitad labrabas e mitad quedaba bravo. Entonces, donde quedaba bravo había que botar as vacas para que o paceran, pero había que mirar de que non che comeran o maíz, e iso chamábase alindar. Entón íbamos os dous, un con cada vara, entón contábamos batallitas. Entón, bueno, eso quedoume, entón, a mí sempre me gustou a ganadería, sempre, de toda a vida. Que pasa? Non o poden ejercer nunca, sería, seguro que non triunfaría, pero bueno, como hobby sí, como hobby encántame. Entón, bueno, por que os bois? Os bois porque, como teño o tempo que teño, os bois non me dan problemas, porque non hai partos, non hai mamitis, non ubre, non, se a vaca non empreña, non hai que chamarlo vitirado para que non empreña, é dicir, aí é sesión continua, non boi é sesión continua como o paso doble, é dicir, tú compras o boi con 9 meses, con 10, cápalo, Esa non dá problema. Esa, bueno, por demás, é un animal, Sí, bueno, pode enfermar, pode empachar, pode joderse dos pés, é dicir, pero os problemas típicos que é igual facello hoxe que facello mañá. Xa. É dicir, Claro. o parto ten que ser nese momento, senón morre a cría, joderse a ganancia do ano. Xa. Claro. Entonces, bueno, pues ahora vivo eso e gústame, entonces vou a por aí ás feiras, vou a fago demostracións, fai pouco fun a Llanera, fixemos un desfile con eles. Bueno. Pero bueno, levame tempo, lógicamente, pero como é o que me gusta, Claro, non me doi. quería preguntarche, se sería un pouco a túa forma de seguir conectado co rural, por así dicilo, alexado de Gijón e de todo un pouco... Bueno, o tema dos bois, eu sempre pensei, cando foi o tema deso, pensei polo tema de... Sempre me gustou ter tamén un asador, non? Foi cando surgeu o tema primeiro surgeu o tema da pulpería, que acabamos de falar, despois surgeu a pulpería de Parque Principal, porque o de Parque Principal tamén surgeu por petición deles, antes era Intostur, despois volveu a ser Parque Principal, onde chegaron á pulpería e nos dixeron que querían un negocio con rapidez, pero con calidad en Parque Principal. Entonces queremos que nos montes unha réplica de tierras gallegas. Entonces eu, como non sei dicir que non, pa lá fomos. E pois dali a pouco surgeu no 19, que foi a campaña, surgeu o tema da esquina, que foi cando montamos o asador lúpulo, surgeu, por que? Pois quedou a esquina libre, pulpo xa tiñamos, é dicir, pois montamos carne. Entón eu, como a mí me gusta o mundo rural, o mundo dos bois, o mundo da carne, e xo, bueno, pois vai todo xa conectado, non? E, bueno, acabamos comprando unha finca en Gijón, e acabamos tendo os bois ali, e o boi que se vende ali, é dicir, todas as hamburguesas que se venden ali, son de carne miña, e o boi é 100%. O resto é comprado, lógicamente, a tiradas ao compras, e o compras, o chorizo compras, é dicir... O produto é teu tamén. Pero, exactamente, é dicir, pero todas as hamburguesas 100% son miñas, con unha duración de 60 días. Entón, bueno, o tema do boi, encima de que me gusta, é o meu hobby, pois, bueno, pois agora xa o vendo no meu propio local, mellor nada. Nada. Agora falamos moito de darlle valor ao produto local.
Consideras que a túa clientela, cando lle pos un plato teu, realmente o valoran? A veces sí, a veces no, pero a xente gusta que lle ofrezcas o teu produto, porque, por exemplo, cando matas un boi, é dicir, volvemos ao mismo de sempre, agora hai que facer as cousas e contalas. É dicir, cando matas un boi e o sacas nun vídeo, que o vas matar, que lle vas dar isto, que vas facer isto, a xente chama, oi, cando tes ese produto logo teu? É dicir, que pasa? Despois aí, tes que, como a todo, eso é como a todo, tens que manter o equilibrio, é dicir, pois mataches un boi, pois será o mellor do mundo, será o peor, será o regular, será o segundo, será o terceiro, é o que é, vale? O que tú escolliche, para min é o mellor, porque o escollín eu, e abaixo do que entendo eu, para min é o mellor, senón non o mataría. Pero despois tampouco tens que abusar deso, hai moita xente que abusa, a conta dese boi vende de 15. Claro. Acabouse. Non hai máis, no, joder, non me chamache, bueno, sinto moito, por seguinte. É dicir, porque eu non entro nesas, porque non teño necesidade de engañar a naide, nin de mentir a naide. É dicir, cando chegas a un certo nivel, é dicir, no, pois no. Hai veces que tens que facer cousas porque tens que facer por necesidade. Bueno, pois, por necesidade habrá que facer o que haxa que facer, pero por necesidade, por lógica, non. Xa. Bueno, outro tema que solemos falar no podcast é o turismo na Mariña. Ti, como empresario, tiveches que vivir o incremento que houbo. Como definirías agora mesmo a situación actual? Ahora, pois agora o único problema que temos na Mariña é que temos pouco sol, non? Pero bueno, pouco tempo de sol. Pouco sol non, pouco tempo de sol, non? Non nos dá tempo de disfrutalo, porque ben vides este ano que estamos a casi a 17 ou 18 de junio, ainda non veo o brao, e dentro de 15 días xa se acaba. Entonces, a ver, eu vexo a Mariña con un bon potencial, se nos fixeran a outra día xa sería a hostia. Pero somos os grandes olvidados, non sei por qué, a verdade que non sei por qué, porque non entendo fácil, non me quero meter en tema políticos, porque eu en política e o fútbol navego bastante ben. Bueno, é importante tamén, oi? Sí, non navego perfectamente, non son de ningún partido de simpatizo algo polo Deportivo, é dicir, é do Sporting tamén, vou ver o Sporting, son socio do Sporting, teño ali un palco para 3 personas que o compramos entre 4. Carai. Entonces, porque estás ali e tens que... A ver... Hai que ir ver o partido. Gustache que gane o Sporting? Pois si. E se gane o Sporting ou o Deportivo, que empaten. Bueno, mellor me vai dicir un empate tal. Non me mollo en tema de política igual, a mí, é dicir, non, porque eu como sempre son joden a quen traballa, sempre joden a quen traballa, e eu como sempre traballei, sempre me joderon, pois a mí joderme todos. Entonces, tes privilegio por algún? Pois non. Non, porque ningún me vai quitar de traballar. Iso é verdad. Entonces, bueno, eso que hai. Cal foi o proceso ata día de hoxe? Como definirías ese camiño teu ata hoxe? Moi duro, porque claro, porque cando empezas sin nada, todo son atrancos, todo Dios é a darche para atrás, é dicir, criticarte. Claro, porque onde vai este? Cando non tes nada, é dicir, cando comprei a casa, cando comprei as carpas, cando comprei o chiringuito, é dicir, este venderá algo máis que pulpo. Xa, que fai este loco? Xa, entonces, claro, é que moitas veces cando entras nun sistema é difícil, é dicir, unha persona que é un traballador e que gana un sueldo, non entendo o outro lado moi ben. É dicir, eu entendo os dous porque eu estou nos dous lados. Entón, eu cando falo ca miña xente con un empleo meu que ten un problema, e dice, a mí non me explicas nada, que eu duro 2 segundos me leva a poñerme no teu sitio, porque me leva 2 segundos. Porque estiveches aí. Claro. Entonces, claro, é dicir, se a nosotros nos gobernara xente que traballaba algunha vez, mellor nos iría, pero estamos gobernados por xente que nunca fixo nada. Entón, as decisións son nefastas. Xa. Bueno, os teus fillos tamén están metidos un pouco no mundo da hostelería. Sí, non lles quedou outra. Puderon salirse, que eu non nos atei, non? No, bueno, pero... Pero, bueno, como se criaron no mundo do traballo, viron o que había, é dicir, foron as todas as feiras con nosotros, como que estaban cando acababan o colegio, subían a caravana e xa non se baixaban hasta setembro. Entonces, viviron todo eso, pois non lles extraña nada do que facemos, porque é unha cousa habitual. Entonces, agora, o máis vello é o que leva a Parque Principal, que é Óscar, o mediano que leva o Asador Lúpulo, que é Iván, e
eu sigo levando tierras gallegas, aunque todos os tres somos Sí, outros bueno. os tres. Moi ben, moi ben. E, bueno, pois moi novo, pois hai un proxecto novo que lle vai tocar a Mariña Lucense, Ah, moi ben. Iso concretamente queríamos preguntar. xa había concretamente en proxectos de Ribadeo, futuro. non? Ai, Pois, mira. Moi ben, moi ben. De momento non che podo dicir o sitio, vale? Pero Eso iba a decir, a Mariña máis sí. Vale. A Mariña sí. Mariña, Ribadeo, Ribadeo bueno. tamén. Bueno, Pertence a Ribadeo. Bueno, moi ben, moi ben. Nada máis, non? Nada máis. De pregunto momento máis. non se dice máis nada, porque falta moito tempo ainda. Bueno, pois desexamos moita sorte desde aquí. E bueno, que consello lle darías a alguén que está comenzando a traballar, que está no principio de labrarse unha vida? Ahora mismo, pois que suscitar os 480 euros é que se dica a vida. Sí, ten dereito a todo. Como intente facer algo, teno jodido, porque todos son atrancos. Todos son atrancos e problemas. Antes íbamos a preguntar en que cambiaron as feiras de fai 25 anos a hoxe. Xa. En todo, é dicir, non estaba de papeleo, é dicir, seguro de responsabilidade civil, homologación de carpa, é dicir, cousas que, sí, son necesarias, bueno, de todo o que quitaron é necesario, sí, o 50% sí, pero o 50% non, Xa. porque o 50% é burocracia todo, que non vale todo para nada, porque son cousas, pídenche cousas que dices, pero como piden isto? O tipo non poderá vir facer unha feira para que sepa que isto non fai falta. Xa. Pero entón, como estamos gobernados de detrás do despacho, pois pasa iso. É dicir, pero, hoxe é moi complicado para a xente empezar un negocio de cero. Eu creo que é moito máis complicado que cando empecé eu. É dicir, tens máis posibilidades de triunfar porque non hai quen faga nada. Se tú eres un equilibrado, un medio normal, é dicir, unha persona que é dicir, no tema de hostelería, porque no tema dos outros eu non os conozco, non, pero eu non podo montar unha empresa de construcción para facer pisos que non sei como facelos, non? Pero no tema de hostelería, se reúnes estas condicións que che dixen eu antes, é que é moi difícil que non triunfes, e seres un pouco constante. Claro, constante traballo. Porque antes tiñas todo eso, e moi non triunfabas, porque éramos 20 na mesma zona. Pero hoxe non hai naide. Cerra un non abre o outro, cerra un non abre o outro. Porque non hai relevo generacional. Por que crees que subiu a carne? Claro. Porque non hai quen faga nada. E cerranse todos os días granxas de leite, granxas de carne, granxas de leite. Entonces, claro, a carne sube para arriba. Vamos parar? Non sei. Nada, sí. Sí. Bueno, ahora vamos pornos un pouco soñadores. Se te dixesen que podes abrir un local en calquer parte do mundo con cartos ilimitados, como sería o teu sitio ideal? Eu montaría outro tierras gallegas de Gijón. En Molinón? Sí, non ten... eso é... En donde? En donde? En calquera cidade de España funcionaría, eso para empezar. Pero despois hai sitios e sitios. É dicir, Claro. En Bilbao funcionaría. Si decir o norte. En o norte Barcelona valora funcionaría. pronto. En Madrid funcionaría. Sí. Pero bueno, se hoxe tiño que montaría en Bilbao. Moi ben, moi vale. León tamén me gusta moito porque o tema do AVE ahora xa de Madrid a Sí, León xa é máis movimento. levache hora e media, 2 horas para tomar os viños, está petado. É dicir, eu xa montaría, ca experiencia que teño, montaría un en Galicia, pero non hai con que. Xa. Non hai con que. É complicado. Referimos ao tema de personal. Sí, claro. Non é cuestión de cartos, nin nada, 1.500, nin 2.000, nin 3.000, é cuestión que non hai. Xa. Xente que traballe. Non ten Sí, necesidade. no, a hostelería aquí nesta zona en concreto está... Non, estudia en todo. Sí. Non hai choferes, non hai, Exacto, non hai nada. pero no Brao sobre todo, cara a Brao, Claro. terrible, Sí, terrible. é moi complicado. Terrible. Bueno, estamos chegando ao final do podcast e imos rematar coa nosa batería de preguntas. Son as preguntas rápidas que tens que responder co primeiro que se che veña á mente, vale? A ver se non fallo moito. Veña, imos a ver. Pulpo ou boi? As dúas cousas. Pero se quedas cunha, elixe Hai que unha. mollarse. É pulpo. Veña, París ou Panorama? Hoxe en día panorama. Botiquíns ou restaurantes? Botiquís. O peor prato que che serviron nunca, que digas, ai non, isto non lo quero nin pintura. Buf. O outro día unha parrillada que fomos a competencia para ver o que había, porque nos falaron moi. A disusión máis grande da miña vida. Bueno, a ver... Moi bon local, Xa. o resto, nada máis. Xa, bueno. Se poideses ter o móvil de calquera persoa durante 24 horas, de quen sería? O de Ábalos, non? A ver que ando por aí, non? Un lugar onde nunca montarías un restaurante? Donde nunca montaría un restaurante?
Non sei, vaya pregunta me faz. Donde nunca montaría un restaurante? Pero dixeche que España, sí. Sí, ó. Pero algún sitio en concreto de España que digas ti, bueno, eu creo que aquí non íbamos vir Na zona de abaixo, Ao Andalucía, no. ao sur. Bueno. Para vivir, Gijón ou a Mariña Lucense? Para vivir Gijón. Mellor festa da Mariña Lucense. Mellor festa da mañá ñucense. A San Lucas, veña. Pero que che gusta a ti? Que me gusta a min? A San Lucas. A San Lucas. É dicir, mellor festa é na Seiro. Mellor feira a San Lucas. Vale. E con que quedas? Coas festas de Galicia ou coas festas de Asturias? Ahora que estás... Cas de Galicia, non ten nada que ver. Unha persoa influinte para ti. Influente para min, Loli, a miña muller. Un sitio para veranear? Tenerife, ó. Home, moi ben. Quen é a persona máis famosa que tes no teu teléfono? A persona máis famosa? Revilla. Ah, bueno, moi ben. Bueno, e por último, facendo un guiño ao nome do podcast, se tiveras que elixir un momento da túa vida no que digas, quédome aquí e agora, cal sería? Quédome aquí e agora. Pois, o sitio, Un Tenerife. sitio, un momento, o que Tenerife. Estou enamorado. Ao sol, nunha hamaca, non? Estou enamorado de Tenerife. Vamos todos os anos 2 veces, imagínate. Moi ben. Paseome igual que por Gijón. Moi ben, hai que descubrir novas terras, quizá un tierras gallegas en Ali funcionaría. Tenerife, eu creo que sí. E con terras gallegas funcionaría en calquera sitio de España, xa te dixen, en calquera ciudad donde haxa xente funcionaría. Ese sistema funcionaría. Pois nada, moitísimas Algo gracias. No, Nada máis. Estás listo? Muchísimas gracias. Gracias a vosotros. Encantadas de ter ao Rei do Pulpo sí, por aquí. foi un placer. Vale.